Este sábado 30 de marzo ás 12 terá lugar unha nova sesión dos aclásicos Sábados de Conto na Biblioteca de Ribeira que organiza o Concello. Neste senso, Raquel Queizás representará a súa función travesía coa fin de transmitir valores de igualdade e respeto e convivencia entre nenos e nenas, homes e mulleres. A actuación terá lugar na Sala Multiusos do Lustre Rivas, anexo á biblioteca. Está dirixida especialmente a nenos e nenas de 3 a 12 anos e as súas familias.